Fin de semana accidentado no Barbanza. Dous incendios, un en Aguiño e outro no polígono da Tomada, puxeron en aviso aos traballadores dos lugares afectados. Os bombeiros de Ribeira e de Boiro pasaron un fin de semana de moito traballo no Barbanza. O último en ocorrer foi un incendio nunha nave industrial no núcleo de Couso, en Aguiño. O lume produciuse por mor das chispas dunha radial empregada en labor de desmantemento no lugar. Só afectou a unhas planchas de poliuretano que había no chan. Tratábanse de restos do illamento dunha cámara frigorífica que arderon logo de chegarlle estas chispas. Segundo os servizos de emerxencia, a propietaria da nave estaba facendo traballos de acondicionamento e sinalou como posible causa do inicio do incendio que tamén afectou a un novo peche que estaban a facer. O outro suceso da fin de semana foi un incendio nunha nave da empresa DS Smith Packaging Cartogal, no polígono da Tomada. Preto de 50 traballadores do turno de noite tiveron que ser evacuados por mor do importante lume no lugar. Ocorreu preto das 4 da mañá do sábado e os traballadores foron evacuados por protocolo, polo que a produción estivo parada ata as 7 da mañá, cando os efectivos de emerxencias conseguiron estabilizar a situación. A nave servía como almacén e o seu teito de plástico fixo que as lapas se propagaran con maior facilidade. Ademais de extinguir o incendio, tamén se tivo que oxigenar e garantir a seguridade básica na zona.